Juan, como foi o tema logo? Pois mira, eu estaba aí na ventana e pasaron dúas mulleres e un home. O primeiro non fixe moito caso. Home, fixe caso, pero non fixe. E despois volveronme a pasar de segunda. Foi cando me chamou a miña atención. Dixo, oi, isto aquí vai haber algo. Pois o meu fillo chamoume para levar unhas cousas á liña atenta. E cando cheguei á casa, xa estaba os coches dos vecinos aí fora, a Guarda Civil, e vou a parexa da Guarda Civil onde a min. Dixo, buenas noches. Eu dixo, buenas noches. Entón é que entraron aquí na casa do seu vecino. Eu dixo, bueno. E despois vim dentro, todo revolto, faltaban os cartos, faltaba ouro, levaron os cartos dos netos, todo revolto, que eu, a verdade, romperon ali unha porta do ropero, e agora, claro, algo de medo do corpo teño, porque, oi, hasta non dá gana de salir. E como era a descripción máis ou menos tamén para poñernos sobre a alerta? Pois mira, era unha muller así forte, alta, outra máis baixita, e o tipo tiña unha gorra, un guarxé negro, un xalejo negro, un pantalón negro e uns tenis blancos. E elas levaban a cabeza coberta, pode ser? Levaba, así, un lenço desses, que eu non sei como eles chamam, a pañolesa desses. Sí. E para mí é que foron esses que me entraron por aquí. E da cociña viñeron aquí, non? Ao cuarto dos pequenos. Viñeron a esta habitación, que é a dos nenos. E, bueno, aquí había unha caixa para os cartos para os nenos. 250 euros levaron os cartos, estaba vacía. Eso que máis nos jode, porque roubarlle un neno tamén. E, pois, na outra habitación que teño ali, joias, bueno, ouro, o que é o de ouro, a plata de Jarna. É unha cadena que para o meu pai era moi importante. Que eu recuerdo da miña nai que tiña, que me deu. Os anillos se non aparece, bueno, por mala sorte, pero a cadena quería recuperala. Os nenos teñen aquí consolas, tiñan incluso máis cartos, pero eles foron bastante ao directo. A consola estaba aí no mesmo sitio, non a viron. O sea, non a viron, non a levaron. Eso vale cartos tamén, pero bueno. Eles debían vir só o que é ouro e cartos, nada máis. Eu tiña a alarma desconectada, desenchufara para carregar o teléfono. E así quedou, non nos acordou máis. Non sodes os únicos que sufriron esta vaga de roubos, senón que sodes varios os veciños, Sí. non? Bueno, varios. Aquí onde estábamos nós ahora mismo, da casa deste lado, ao noso lado, é nós. Pero despois aquí por cerca, por alrededores, sí que houve máis, sí. Pero tamén vos levaron bacallao. Levaron bacallao porque falta a min. Entonces agora non nos chega para a festa que imos facer. Nin cartos, nin xoias, nin bacallao. Agora non hai nada.